Tercer capítulo entre ferros e tintas. Aquí estamos de nuevo outra vez, con un gran invitado. Podes decir algo vosotros, non? Preséntalo un pouco. Presenta. Se pode presentar él, non? Preséntate tú, Claro, cuéntanos. sí, más, cuéntanos un pouco aí. Bueno, ¿Cómo te pues llamas? nada, soy Pedro Rimunde, son neurocirujano, bueno, na aula de Lugo principalmente, despois tamén na sanidade privada, son profesor da Universidade da Coruña e da Universidade de Santiago de Compostela. Básicamente, eso é o que me dedico ahora mismo. O sea, non tienes tiempo ni de E nada. teño dous nenos. Bueno, está ben. A ver. De feito, se ven dormindo moitas horas, non? Como decías. Sí, ayer foi día duro, dormí pola mañá, pola tarde dos cirugías, acabei tardísimo, nada, ir a Coruña, dormir, despertarme pola noite con un dos pacientes que se complicou un pouco, dormí nada, 4 horas e outra vez a operar outros dos pacientes pola mañá e agora tamén consulta pola tarde, entón estou bastante cansado, pero bueno, xa estou acostumbrado xa. Pues contanos un pouco logo todo isto que faz, o sea, como faz, o sea, para tamén poñer un pouco a xente en contexto de sobre todo que te dedicas tamén, falarles un pouco sobre o dolor, bueno, todo isto que tú entendes. Dedícome a neurocirugía é a especialidade que trata as patologías quirúrxicas de cráneo, cerebro, columna e médula espinal, ¿no? Entonces, eso básicamente o que me dedico, na sanidade pública, pero sí que estou bastante orientado xa desde fai uns cuantos anos a cirugía de columna, pois non sei, ahora mesmo devo estar facendo como as 200 cirugías ao ano, das cales os 150 máis ou menos son de columna. É algo que me gusta moito, a verdad, a cirugía de columna. A cirugía de cráneo tamén, por suposto, pero a cirugía de columna, a verdad, que me gusta moitísimo, e entón, dedico moita parte do meu tempo a práctica clínica, a cirugía, e tamén a formarme, e tamén a investigación e a docencia. A parte da docencia, a que estou dando na Universidade da Coruña, dou en a asignatura, sou responsable da área de cirugía da Universidade de Coruña e tamén agora desde fai un par de anos dou clase na Universidade de Santiago de Compostela. Entón, un pouco así é a miña labor profesional. Sí que é verdad que este tipo de cuestións a mí me gustan moito, sobre todo relacionadas co deporte, porque antes que facer medicina, estudiei INEF, estudiei fisioterapia, e sempre teño unha visión bastante máis global, tal vez, ou máis integral da saúde, non solamente como médico, como cirujano, que é moito máis específico, sino como máis global, máis integral, de unha forma máis holística da saúde e dos pacientes. Iso sí que me gusta este tipo de cousas, porque dou moito valor e porque realmente ten moito valor desde o punto de vista científico, verdad? Pero foi algo que decidiche despois de INEF ou xa tiñes pensado? Non, foi algo totalmente... non era un plan, ni moito menos. A mí me gustaba moito o deporte e claro que quería facer INEF. Sí que é verdade que cando estudiei INEF que me quedei con ganas de máis e que todas as asignaturas de anatomía ou de fisioloxía que me encantaban e que tiña certa facilidade. Estudiei fisioterapia que pasaba un pouco o mismo, que quedei con un pouco de querer máis. Depois foi totalmente casual, empecé a tese doctoral na Facultade de Medicina en Santiago estaba traballando aí na facultade e ao final, polo meu director de tese, pola miña inquietude e tal, dixen, por que non, parece que me apetece empezar. Claro, a carreira é moi larga. Claro, non é como un ano, 2 anos, non? Xa está, sí. Entón, unhos 23, 24 anos, quero recordar, lancei-me, a verdad que non fui nunca a clase, pero ni unha hora siquiera, traballaba ademais, facía tese doctoral, traballaba, un pouco tiña moita disponibilidade, pero gustaba moitísimo, bueno, a verdad que se me daba ben, foi todo moi ben, non? Xa fixo comir, incluso xa era profesor na Universidade de Coruña, tuve que deixar de ser profesor para poder facer a especialidade en Oviedo,
partir de aí, pues, xa é algo que me, xa, decir, a cirugía de cerebro, de columna, é algo que me encanta, que non sei, que é como unha especie de, pues, de reto diario que me gusta moito además facer, me encanta, bueno, sí, é moi contento do camiño, que foi algo casual, como reinventándome ou de alguma forma vendo que era o que me gustaba, sin medo, sin tampouco decir que non a nada, e aquí estou. Interesante. Bueno, teño aí, sobre todo, unha pregunta ahora que me interesa do que estabas contando. Como tratas tú, por exemplo, a unha persona que lle tes que decir, porque estou imaginando ahora que está pensando, hostia, abre a tapa dos sesos, non? Tal cual, tal cual. Que abría as tapas de facía así, é como que a xente é un pouco reacia, non? A decir, hostia, a miña cabeza, non? Ou a espalda, non? Non é como decir, opera Sí. unha rodilla, ou un tobillo, O que máis un externo ombro, No, Pero- vamos a ver, a neurocirugía de aspecto é unha cirugía bastante especial, porque, pero vai con medo a xente, non? no, A esas no, cousas. no, ahora te explico por qué non. Vale. Quero dicir, as cirugías de cráneo, hai diferentes tipos de cirugía, tampouco non vou así a ser demasiado técnico para non aburrir, pero hai cirugías que son electivas, é dicir, que o paciente elixe facelas ou non facelas. Por exemplo, as cirugías de columna degenerativa, por exemplo, pois unha hernia discal, unha estenosis de canal lumbar, unha hernia discal cervical, normalmente é o paciente que elixe facelas. Salvo certas circunstancias nas que as cirugías pues, son claramente recomendadas ou incluso máis ou menos obligatorias, moi puntuales esas circunstancias, na maioría de casos, a cirugía é electiva. É o paciente que non elixe facer en función do dolor que ten e de que non se controle con outros tratamentos máis conservadores. ¿No? Pero é ese paciente que elixe facelas. Eso é o que pasa pues, con unha cirugía de columna degenerativa. Pero se temos en lugar de unha columna degenerativa unha indicación por un tumor de columna, eso é máis ou menos obligatorio de facelo, non? Pois na cirugía de cráneo, casi todas as cirugías non son electivas, eso son sempre pois, por tumores craneales, de benignos a máis malignos, pero tumores craneales nos quais a cirugía é máis ou menos obligatoria, e pois a cirugía de urgencia, hai un paciente non é que pode elixir ou non, hai incluso que o paciente non elixe, elixe o indica ao cirujano en consentimento, en acordo coa familia. Si hai algún tipo de vontades previas do paciente en relación a eso, o paciente moitas veces non pode elegir si ou si non. O cirujano quen indica en base ás posibilidades de salvar ese paciente, de recuperar ese paciente, e de que a familia e o propio paciente, con as vontades previas, estuve de acordo con eso. Son totalmente diferentes a cirugía de cráneo, non é algo que... Como ver unhas películas de Hollywood. De todas formas, ainda así, algunhas, en moitos casos, pues, sí que é verdad que tamén que salgan esta patología de cráneo ou de cerebro, é o indicado neste caso de operar, o recomendado de operar, porque moitas veces a xente, claro, por suposto que se apura ou que se pone nerviosa, porque moitas veces incluso o paciente está asintomático, antes de un paciente que ten un tumor que está crecendo aínda, que non deu síntomas, unha alteración vascular que aínda non deu síntomas, hai veces que a ciencia dice que compensa os riesgos de operar que os riesgos de esperar a ver se hai unha complicación desa patología. Nese caso o paciente está asintomático. Aí é canto costa un pouquinho máis explicar a necesidade de facer a cirugía. Pero, en xeral, a cirugía de cráneo son cirugías máis ou menos obligatorias, casi sempre, obligatorias ou incluso urxentes, ou emerxentes, moitas delas incluso, as cirugías de columna, pues, moitas veces tamén, salvo a patología degenerativa de columna, que cando é por dor, pues, que é electiva do paciente. Que é por dor e a primeira pregunta que se debería de facer é, non? Que é o dolor? O dor, podemos estar aquí falando da dor, pues, todo o fin de semana, todo bravo, a mellor, e ainda nos quedarían cosas por decir. Mira, a dor é de alguna, así, se quixéramos facer unha definición super rápida, é unha percepción de algo que se, de alguna forma, que é nocivo, unha percepción, de alguna forma, molesta para o corpo, que é indicativa de algo que é nocivo para o corpo. Por tanto, de alguna forma, é algo que nos protege. Como un aviso, non? É un aviso. É un aviso de que eso que estamos facendo é dano para o noso corpo, por tanto, deixa de facelo. Porque tanto máis fagas, máis daño te vas a facer, ou incluso pode chegar a comprometer a tua vida.
de alguma forma, unha percepción que nos axuda a protexernos do noso medio externo e do noso medio interno tamén, non? Entón, basicamente, é eso. Pero claro, ao ser unha percepción, entran en xogo pues, cuestións máis ou menos obxectivas e pechadas e outras absolutamente subjetivas e abertas, que dependen totalmente de cada un. De feito, eso, pues, cando estudiamos en fisioloxía ou neurofisioloxía, tanto en fisioterapia, en INEF ou en medicina, pues, de forma un pouco máis profunda, pues, as vías neurofisiolóxicas da dor, pues, normalmente pues, son pues, relativamente sencillas, ¿no? A forma de explicarlas. E como a maioría dos médicos pues, estudiamos pues, na carreira ou incluso na especialidade. Pero realmente, se profundizamos no estudo desas vías neurofisiolóxicas, hai hoxe en día pues, papers, pues, entrevistas científicas de primer nivel que mostran imaxes desas vías neurolóxicas absolutamente complexo, ¿no? Como se fora o metro de Madrid ou moitísimo máis complexo, ¿no? De 400 vías subindo, 400 vías baixando, outras interconectándose, é totalmente complexo. Entón, entender a dor, entender a neurofisioloxía da dor de forma profunda é moi difícil, e, por tanto, tratar a dor, bueno, podemos, desde un punto de vista práctico, intentar facelo o máis sencillo posible, pero realmente tamén é unha cousa relativamente complexa. Entre outras cousas, porque non solamente depende de cousas objetivas que podemos controlar e predecir, sino que de cousas subjetivas que non podemos conocer ou que costa moito conocer das persoas. Incluso a percepción da dor varía dunha persona a outra, é dicir, non, a mí pásame facendo unha tatuaxe, non é o mesmo a dor que sentes tú ou el, é xente que lle doe moito, no mesmo sitio, outro non lle doe nada. Sí, pero incluso nesa mesma persona, que non estaba doendo facendo unha tatuaxe, tal vez, ao mellor, ten, non sei, un cólico de ril, que ao mellor, imagínate, un cólico de ril non, porque é realmente moi doloroso, pero imagínate, un cólico intestinal, por exemplo, que ao mellor pode ir a par da dor que pode provocar facer unha tatuaxe, non sei, pero non sei que seja similar, pero ao mellor, nesas circunstancias, el que está motivado para facer a tatuaxe non lle doe, e, sin embargo, o cólico intestinal pues, doe moito. Entón, é algo totalmente, é unha percepción, ao final. E como calquer cousa, pois, ten a súa magnitude en función da persona, do momento, das circunstancias, de cousas, non? Da experiencia previa, das expectativas, e moitas cousas. Por iso cada vez doe máis as tatuaxes, porque o teu propio corpo xa sabe ao que te expós. Digo, porque a min pásame e falas coa xente que cada vez que vas facendo máis tatuaxes parece que como que che doen máis, non? Sí, eso seguramente, claro, a experiencia previa. Sí, claro, falamos. E, bueno, eso será igual que cando te lesionas, non? Que ao final a xente tens que ter unha preparación psicológica para despois volver a facer un retorno ao juego, porque simplemente ao final vas con medo a lesionarte por unha acción parecida. Sí, por exemplo, por lo que sea, ¿no? Igual que a xente que ao mellor ten unha protusión na espalda, ou hai xente que vive con dúas hernias, está tranquilamente, e outro con unha protusión vai salir e dice, que me vai pasar, non se sabe, ¿no? Sí, no, bueno, quero dicir, sí, eso é a realidade, ¿no? Pero realmente, cando, por exemplo, o exemplo que tu pos da columna, non é que realmente, que seguramente a cantidade de dor baixo as mesmas circunstancias pode ser percibido como diferente, non? Por diferentes persoas. Pero eso non quere decir que a mesma protrusión, exactamente a mesma protrusión, con as mesmas características, coa mesma presión sobre unha raíz nerviosa, en unha persona cree dolor e noutra persona non cree dolor. Eso non pode ser. É dicir, iso é algo, de alguma forma, relativamente objetivo. Que determinadas raíces fiscales compresivas van a provocar dolor, van a provocar uns síntomas moi similares en todas as persoas. Pode ser dices. No, que alguén o pode aguantar mellor que outra persona. Aguante o que estábamos falando, aguante mellor ese dolor e o outro que claro, é unha percepción, non é que aguante mellor que este sofrindo moitísimo, é que esa percepción de dolor para ti pode ser unha escala visual analóxica, pode ser de un 5, e outra persona pode ser de un 8, cando realmente deberían ser de condicións similares. Y el mito ese del umbral del dolor, ¿es verdad que las mujeres soportan más que los hombres? Bueno, a verdad que desconozco si eso é totalmente real, Por lo que bueno, podería ser que sí, a verdad que desconozco desde un punto de vista científico. Eu supoño que pues,
por suposto que temos diferencias fisiolóxicas claras, hormonales de diferente tipo, e seguramente o mellor, bueno, as de feito pues, teñen que ter unha protección para dores especial, por exemplo, pues, como para o parto, non? En certas condicións pues, especiales, pero claro, estamos falando de unhas circunstancias moi determinadas, ¿no? Para as cales o corpo se vai preparando durante 9 meses. Entonces, hai esas circunstancias, seguro, que están máis preparadas para aguantar dolor de calquer persona, estou seguro. Pero en un estado basal, digamos, bueno, pues non sei, la verdad que desconozco os estudios ao respecto, pero podría ser. Foi pouco falaron dun estudio de que as mulleres que toleraban mellor a fiebre, por exemplo. Sí. Non sei se sona algo de escoitalo. Sí, había como un estudio científico que... Seguramente, Sí que de posparto, sí que hai chicas, eu por exemplo, que tratei bastante tamén con rendimiento e tal, sí que hai chicas tamén da calle que despois de ter o mellor o bueno, primogénito, non? O primeiro, despois normalmente teñen un umbral de dolor máis alto. A hora sí, de que a hora de aguantar o mellor máis que nós, non sei se é pola circunstancia esa ou non, bueno, non sei. É algo máis ben de preguntar de así que como estamos falando nós. Sí, pero eso seguramente máis que seña muller ou home, pues seguramente é máis a experiencia previa. Exactamente igual que tú, pues se alguén pues, ten unha vida máis ou menos normal, e de repente pues, ten unha desgracia moi grande, non? Pues, despois se lle pasa algo pues, relativamente banal, pues seguramente non lle preocupe tanto como antes de haber pasado esa cosa tan grande. Pues algo sería seguramente. Vai ser a experiencia. No, pero, por exemplo, relacionado co mundo do tatuaxe, sí que eu, por exemplo, podo dicir que quizás as mulleres soportan mellor os tatuaxes en general, Ou aparentemente tampouco, sabes? Los más malotes, Eso es, el que viene de campeón, el que viene de campeón ao final. Bueno, es jodido, Sí. Hay zonas que cuidado. Sí. Después el que te viene con cremitas y mierdas bonitas. Hai de todo, E, por exemplo, unha persona, porque, a ver, pásame moito a mí tamén co tema tamén del fisio, tamén sabes como vai eso, aparte de todo isto. Unha persona, por exemplo, que está constantemente en protección, non? Porque hai moito de que ao final, e viven moito, sobre todo esa xente, viven moito dos diagnósticos. De, ao final, bueno, sei que teño isto, pero como que teño un diagnóstico, e xa, boom, me bloqueo e aí me nublo completamente. E é como imposible de, como que algo do que estábamos falando, non? Mental do que decías tú. Pero como, por exemplo, tratas tú en consulta ou como tratas con esta xente para facerlle ver que eu creo que ao final algo que dices tú, con mellor non valoras e tú lle dices, bueno, pues eu creo que podemos probar un tratamento conservador, non? Como decías tú. Pero como valoras esa xente para decirlle, oye, pues vamos a probar isto, poder, pero que teño un medo a moverme ou teño un medo a, non sei, sabes? Sí, mira, en a patología de columna, bueno, xa te digo, non? Hai diferentes tipos de patología de columna. Pode haber a patología de columna pues, traumática, a patología de columna, pues, hai tumores de columna de diferentes tipos, primarios, secundarios, metástasis, etc. A patología infecciosa, inflamatoria de columna, e pues, esta patología degenerativa de columna, non? Que de largo é a máis frecuente de todas, con moita diferencia, que ten a cervicalgia ou a lumbalgia mecánica está presente no 80% da población, que estamos aquí, seguro que pues, somos 5, a 4 tuvemos lumbalgias ou cervicalgias en algún momento da nosa vida, seguro, non? Seguramente algúns crónicas, non? Etc. En ese tipo de patología degenerativa de columna, as causas estructurales, fundamentalmente espondilóticas, degenerativas, artrósicas, pues son o fundamental, as estructurales, non? Pues, que hai un desgaste das estructuras, o que seña, do disco, intervertebral, das articulacións, pues, dos ligamentos, das fascias, dos tendóns, dos músculos, que é unha cousa estructural e máis ou menos obxectiva que podemos observar nas provas de imaxe, etc. E aí, despois, que podemos chamar de alguma forma pues, red flags, non? Ou red flags estructurales degenerativos. Por falar de red flags tamén de fracturas, de infeccións, de tumores, de oxenia, pero red flags que son cuestións somáticas estructurales claras que poden ser causa de patología. Depois tenemos as yellow flags, que precisamente son todos aqueles aspectos psicoemocionales. ¿No? E que na patología de columna, que sempre en todas as patologías, pues, desde un punto de vista teórico, pues, sempre nos gusta pues, eso de definir este tipo de factores, ¿no? Porque sempre influen na patología, en el tratamento, en los condicionantes, etc. Pero que realmente na patología de columna son trascendentales, ¿no? Son fundamentales porque de unha patología que debería ser
fundamentalmente somática, estrutural, ese tipo de factores psicoemocionales o que fan é que cronifican a patoloxía e o pronóstico fano totalmente desastroso. Os principales factores psicoemocionales e os principales yellow flags son precisamente esas creencias catastrofistas, esas creencias pues, en contra de todo o que é activo, todo o que é movimento. Eso é fundamental. O sea, desde o primeiro momento, cambiar eso no paciente é que esa educación para a saúde, esa reeducación cognitiva, facendo que o paciente entenda que non é que non poda moverse, sino é que debe moverse para poder solucionar o seu problema. Eso é fundamental. Porque sin eso, o sea, pode ser o mellor cirujano do mundo, que o paciente non vai ben de ninguna forma. Pode ser o mellor, non sei, o que mellor fai a radiofrecuencia do mundo, que ese paciente non vai ben. O que mellor conoce os fármacos máis efectivos para a lumbalgia, que o paciente non vai ben, se non sabe que o principal que ten que facer é pues, moverse, salir sobre todo dese círculo vicioso, que a patoloxía de columna, que é a que máis traballo eu, é pues, carísimo. É dicir, eu teño dor, entón eu non me movo, se non me movo, teño máis atrofia muscular, teño máis debilidade, quer dizer, máis inestabilidade mecánica segmentaria lumbar, cervical, que principalmente é a causa da dor, as procesos estruturales, transfiro máis dor, me movo menos, entón ese círculo vicioso que cada vez se vai facendo máis pequeno, ao final é imposible salir. É imposible, é un bucle que cada vez se fai máis cerrado. E canto máis cerrado é, máis difícil de salir dai. Quizás é máis un traballo psicolóxico. Absolutamente, pero claro, pero o traballo psicolóxico non de animar, nin de reeducación. De facerlle ver que... De facerlle para a saúde. Moitas veces nos centros, non? Eu creo que moitas veces nos falta preparación desa psicoemocional, non, para saber tratar estes casos. De decir, é o que dices tú, é que moitas veces, aunque seas o mellor de tal, se non sabes tratar isto e levar a persona desde que mover e facer que eso cambie ese chip, como dices tú. Sí, é moi complexo, realmente. Sí, bueno, é fácil non é. Isto é tal cual que estás dicindo, pero é moi complexo, digo, porque isto é tan claro que pareceme como de perogrullo. Quero dicir, que isto, que é unha patoloxía, a lumbalgia mecánica, vamos a poner. A lumbalgia mecánica, que é un tipo de lumbalgia de dolor lumbar, e mecánica é unha forma que non ten outra causa, a veces está máis inespecífica tamén, usa máis mecánica, é unha forma que a causa da dor é unha alteración biomecánica, casi sempre unha inestabilidade segmentaria de un ou varios segmentos lumbares que causa sobrecarga de estruturas, de origen máis espondilótico ou menos, que provoca dolor lumbar. Esa é a lumbalgia mecánica. Esa lumbalgia mecánica está presente no 90% das persoas, 80% das persoas ao largo da súa vida. É a primeira causa de días perdidos laborales. É a primeira causa de pérdidas socioeconómicas para os países do mundo desenvolvido como é o noso. Sin embargo, todo o esforzo que se fai é no tratamento das mesmas. Sin embargo, por exemplo, non sería moito máis eficaz formar ben, digamos, xa non os entrenadores para que seipan educar os clientes, os deportistas, senón os profesores para que podan formar os nenos no instituto. Que na clase de educación física xa unha parte de educación para a saúde que seipan os nenos desde ben pequenos que se ten unha lumbalgia non ten que deitarse, ten que moverse. O que ten unha cervicalgia non ten que parar e deitarse no sofá, non ten que moverse, ten que facer tres movimentos, porque a causa é isto. Entón, iso, desde un punto de vista xa non sanitario, sino socioeconómico, sería absolutamente eficiente. Es que, bueno, non se fai, non o entendo, pero é así. É o mismo para en relación ao exercicio físico, as empresas aforrarían millóns e millóns de euros, o país aforrarían millóns e millóns de euros. Pero non se fai porque, de alguna forma, bueno, eu creo que sí que interesa. Eu creo que non se é ben consciente de que tanto interesa. De que esa xestión sería moito máis difícil facer dese modo, que gastar millóns en un Da Vinci ou en un robot ou en un microscopio que temos agora no ULA para operar as escalas. Eses millóns de euros, o mellor é máis eficiente gastalos en formación, depois aforrarías seguramente moitos pacientes que se están operando. Eso, eu creo que é así.
resumen, hai que moverse. Sempre, En que doia. sempre. Sí, bueno, me quedo. Sí, con cuidado, pero... Bueno, sí. Sí, vamos a ver, o exercicio físico en relación á patología, que se comentaba outro día, en relación aos mitos, non? Eu sempre... Me queríamos preguntar, non? Cousiñas de... Sí, quer dizer, en relación a isto, en relación á patología de columna, hai moitos mitos, non? En relación co movimento, co exercicio físico e a patología de columna. Eu sempre que dou un curso así pues, para preparadores físicos, para fisioterapeutas, incluso para médicos de atención primaria ou os especialistas, o primeiro que fago é pues, se o tema do curso en relación pues, a evidencia do exercicio físico para o tratamento deste tipo de patologías degenerativas de columna, pues fago un primeiro paso introductorio como para romper o xeo como especie de trivial, ¿no? A ver que sabemos en relación ao exercicio físico e a columna. ¿No? E o primeiro que fago é pues, pues, canto credes que, vou preguntar a vosotros agora, e vais contestando, canto credes que o traballo físico duro durante toda unha vida afecta a columna. Si realmente Si é un traballo físico. un traballo físico duro, por exemplo, cargar os sacos nun camión. pues, O butanero. cargas un camión ou comparado, pues, por exemplo, pues, con un secretador, por exemplo, ou, bueno, cando estás posturas mal, Postural. pero Oficinista. traballar dentro do ordenador, por exemplo, Os dous son degenerativos. O oficinista por parar e outro por tamén. Pero Un é postural e casi outro prefiro do saco. Eu prefiro ser o do saco. Co oficinista. O oficinista... Yo igual. Sí, realmente Estar sentado todo el día. Sí, pero en xeral temos a concepción, e isto non vai porque a veces tómase como que claro, que non é duro para a espalda eso. Estamos falando en relación á columna vertebral, ¿no? Fundamentalmente as estruturas vertebrales e o disco intervertebral. Entón, en relación a eso concretamente, sin entrar en musculatura, en malas posturas, en malos movimentos, en movimentos intempestivos, levantar 100 kilos 100 veces ao día, claro, eso son cosas animaladas, non? Pero en relación á columna e ao disco intervertebral, hoxe en día sabese que as cargas físicas duras durante toda a vida que non son malas para a columna vertebral e para as vértebras e para o disco intervertebral. É que é moito peor, por exemplo, que ten moita máis influencia a herencia xenética, por exemplo, a agregación familiar que ten moita máis importancia na degeneración de estruturas que a propia carga física diaria. Seguindo así un poquinho polo mismo, tamén pregunto, porque tamén escoiteino 1000 veces, que teño un hernia discal, entón, deixei de correr porque o impacto, pues, tal. Entón, a pregunta é se realmente correr é malo para o disco intervertebral, se realmente o impacto, se temos unha repercusión discal, se pode empeorar, se realmente iso é malo para o disco intervertebral, correr. Aparentemente sí, eu diría sí. Bueno, que recomendan. Sí, ¿no? Sempre. Sí, bueno, pues, os estudios son totalmente contrarios. Realmente, os estudios o que dicen é que correr 20 km a semana é claramente mellor que non correr nada, pero que correr 40 km a semana, que é moito correr a semana, é mellor que correr 20 km a semana para o disco intervertebral, con diferentes parámetros de magnitude de saúde en relación bioquímica, precisamente por eso, porque o disco intervertebral, a maneira que ten de nutrirse, a irrigación, é dicir, a sangre que chega, e a inervación, os nervios que o inervan, son moi periféricos, están na periferia do disco, pegadinhos aos platillos dos homos vertebrales e nos laterales, non? Despois, sí que é verdad que no disco intervertebral degenerado a inervación faise máis difusa e ten máis capacidade de ver por ese motivo. Pero realmente o disco, esa irrigación, para, de alguma forma, nutrir os aspectos máis profundos do disco, solamente se pode producir por un efecto de presión negativa e positiva, é dicir, de compresión e de distracción. O sea, como unha activación. Bueno, é que, de alguma forma, é o mecanismo físico que ten para nutrirse. A presión e a compresión. Claro, porque perdona, digo que se non faz nada, non se nutre. Non se nutre, entón quédase... ¿Quién te verá correr 60 km a la semana? Para a semana, que tiene todo de espalda. 60 km. ¿Viste el podcast de Pedro? Hay que cortar ese espacio, ponerlo en Instagram. Sí. Y se lo ponemos a todos los de calle cuando digan, ¿corren otra vez? Me duele la espalda. Pues veña.
Pero Ponemos aí eso seguido que explico en bucle. que aún sigue viniendo gente que ahora iba a decir yo de esto. Bueno, de lo de. Bueno, ahora más, ahora menos, porque ahora vienen y dicen, y vienen 11 horas. Bueno, mandó un médico que fixera ejercicios de fuerza. Así, tal cual. O aún sigue Hacer viniendo los los callos, de yoga y pilates o la natación. No. Así sin. Con Eso es respecto, menos. con respecto a eso, por exemplo, tamén Sí, sí. outro Pero siguen vendo por lo menos aquí, falso mito. A ver, o tratamiento de forza, eu xa por simplemente que se abre Instagram, xa hai 400 vídeos que te dice que o tratamiento Y ahora tratamiento de la moda. forza que sí, é realidad, pero non solamente para as persoas maiores, para todo o mundo. Para as persoas maiores, especialmente desde o punto de vista hasta cardiovascular, funcional, absolutamente, non? Metabólico, óseo, en relación a metabolismo das grasas, todo, en xeral. Pero, por exemplo, a adaptación, esa é outra pregunta que me fago. Entonces, realmente, pues, pregunto que si nadar pues, é bon para a columna ou non é bon. Sí, para a columna. Sí, sí, que é bon. Creo que é como ese mito de que sí que é bon para a espalda. Pero claro, é bon, pero por qué? Por mito popular. A ver, claro, a xente que non entendemos, nin estamos formados como a vos, tes dolor de espalda, tes que ir nadar, tes que ir á piscina. Non, é como... Claro, eso é É un conocimiento popular. Sí, sí, sí. Eso é o que dice a prescripción así pues, que máis conocemos, que máis se fixou durante anos e anos. Non? Realmente, pues, que non hai estudios que digan que nadar é bon para... Creo que é porque como te vas estirando, non? Pero non hai evidencia ninguna, de ningún tipo. Hai evidencia de que non é malo, non? Pero non hai evidencia de que nadar é mellor que calquer outro tipo de exercicio físico para a columna degenerativa. De feito, é que hai moi poucos estudios que dicen que nadar é bon para a columna degenerativa. Hai moi poucos estudios que miden realmente a eficacia da natación ou flotar na auga en relación a patoloxía degenerativa da columna. Cando realmente, pues, por exemplo, sí que o pilates, o yoga, pilates especialmente para a columna lumbar, tal vez yoga un poquinho máis para a columna cervical, sí que teñen evidencia de utilidade para ese tipo de patología. Cando falas de patoloxía, non sei se... Degenerativa, artróxica. Sí, eso é unha hernia. Digo, para os que non Sí, sabemos... claro, a patología degenerativa de columna é patología artróxica, chamase patología espondilótica, non? Todo o que acaba en osis, en ótica, ou en ótico, en relación á degeneración. Entón, espóndilo de columna, osis de degeneración. En contraposición con itis, por exemplo, sería inflamación de algún tipo, traumatolóxica ou infecciosa ou outro tipo. Entón, a patología degenerativa de columna é a degeneración de estructuras da columna, de todas. Unha hernia discal é un exemplo de patología degenerativa da columna, pero é unha degeneración do disco intervertebral, no cal hai unha alteración mecánica do anillo fibroso e o núcleo pulposo protrúe ou hérniase a través dese efecto do anillo fibroso. Isto é unha hernia discal, é unha parte da degeneración da columna, pero igual que hai unha hernia discal ou unha patoloxía discal degenerativa, pode haber facetaria, das articulacións, pode haber das propias vértebras, dos osos, dos ligamentos, dos tendóns, todo eso, pues, moitas veces o que suele pasar é que é múltiple, pues, das diferentes estructuras da columna. E o ciclismo? O ciclismo... Pues, Ahora fago a pregunta. Sí, o ciclismo... Mira, o que se sabe en relación a isto, isto que agradece bastante nos últimos anos, Porque vas así moi... por dicen como... Eu creo que xa este ano que fixen outro traballo final de grado de número de fisioterapia. Eu creo que nos últimos 5 anos, cada ano, planto un traballo de fin de grado de exercicio físico para o sistema nacional. De 5 traballos de fin de grado. 3 en Santiago e 2 en Coruña. Entón, cada ano planto un traballo de exercicio físico en patología de columna. Entón, realmente o que se sabe de patología, a evidencia de utilidade do exercicio físico para tratar este tipo de patología é que, así para resumirlo moitísimo, por exemplo, en relación á fisioterapia, que calquer tipo de... Así, vamos explicar un pouco rápido para non aburrir e fazer bastante sentido. A parte, é como eu explico aos pacientes. Non vou entrar en que se o exercicio físico ten que facer un fisioterapeuta ou ten que facer un preparador físico, eso xa é outro melón que non é o momento de abrir, que non estou escrito de acordo, que teño que facer que non sei que facer ben. Se o preparador físico ben, se o fisioterapeuta ben. Eso é a miña opinión. Porque os fisioterapeutas para min teñen
bondades e lagunas, e os traballadores físicos teñen bondades e lagunas, tamén. Seguramente, seguramente o ideal sería que sean os dous a vez, porque se complementan totalmente e fai moito máis rico e moito máis eficiente o proceso seguramente, non? Entón, en relación a isto, calquer cousa que o paciente reciba e el non actúe de forma activa, non ten evidencia de utilidade. Eso como regla xeral. É fácil de recordar e digo aos pacientes. Se vas a un fisioterapeuta e che fan a ti e tú non faz nada, eso non te vai servir. Se tú faz el dice como tens que facer, ou de que forma, cantas veces, canta forza, etcétera, etcétera, e tú vas facendo, esas cousas son as que che van. Seña traballo de flexibilidade, de mobilidade, seña traballo de forza, seña isométrico, mellor ao principio, seña máis dinámico despois, pero eso é o que vai servir ao paciente en patoloxía degenerativa de columna. Cando os tratamentos pasivos, normalmente, non teñen, e falo de todos, en xeral, non vou poñer de un, todos os tratamentos pasivos non teñen evidencia de utilidade para a patoloxía degenerativa de columna, de forma aislada. Se de verdade, que mellor un masaje nun momento determinado pode ser útil, unha terapia manual nun momento determinado pode ser útil, pero eses tratamentos de forma aislada para esta patoloxía non teñen evidencia de utilidade. Ou teñen isto, calquer cousa que o paciente reciba e el non actúe de forma activa, non ten evidencia de utilidade. Eso como regla xeral. É fácil de recordar, é o que digo aos pacientes. Tú se vas a un fisioterapeuta e che fan a ti e tú non faz nada, eso non te vai servir. Se tú faz el dice como tens que facer, ou de que forma, cantas veces, canta forza, etcétera, etcétera, e tú vas facendo, esas cousas son as que che van. Seña traballo de flexibilidade, de mobilidade, seña traballo de forza, seña isométrico, mellor ao principio, seña máis dinámico despois, pero eso é o que vai servir ao paciente en patoloxía degenerativa de columna. Cando os tratamentos pasivos, normalmente, non teñen, e falo de todos, en xeral, non vou poñer de un en un, todos os tratamentos pasivos non teñen evidencia de utilidade para a patoloxía degenerativa de columna, de forma aislada. Se de verdade, que o un masaje nun momento determinado pode ser útil, unha terapia manual nun momento determinado pode ser útil, pero eses tratamentos de forma aislada para esta patoloxía non teñen evidencia de utilidade ou teñen inconsistencia nos seus resultados. Mentre que o exercicio físico é absolutamente útil nesta patoloxía. Que tipo de exercicio físico é útil nesta patoloxía? Pois o que sabemos hoxe en día é que ningún exercicio físico de alguma forma é máis eficiente que outros para a patoloxía. É dicir, que o tratamento de mobilidade e de flexibilidade é útil, que o traballo de capacidade aeróbica mediante marcha é útil tamén para a patoloxía de columna, que o traballo de core abdominolumbar ou de estabilización lumbar ou de core cérvico escápulo torácico tamén é útil, pero ningún, digamos que foi capaz de superpoñerse a ningún outro. Sí que é verdad que este último que acabo de falar, ou Pilates ou yoga, incluso, sí que é verdad que este último que dixen antes o traballo, que suele falar de core abdominolumbar, tamén se pode falar incluso de core cérvico escápulo torácico, xunto con traballo de musculatura que cruza a cadera, musculatura que cruza a articulación do ombro, xeña de flexibilidade ou de forza, en función da musculatura, que é o que máis cantidad de largo de ciencia e de respaldo científico tentas, pero con moita diferencia do seguinte. É dicir, hai miles, e non estou exagerando, de estudios científicos incluso moi potentes, de metaanálisis, estudios do nivel máis alto de evidencia científica que corroboran que este tipo de exercicio físico é positivo para isto. Eso é moi importante, porque hai poucas cousas que con tanta consistencia, tantos tratamentos, porque a cirurxía tamén ten as súas inconsistencias. Os fármacos teñen unha inconsistencia bestial. A radiofrecuencia ou as infiltracións teñen a súa inconsistencia. É dicir, hai pacientes que sí, outros pacientes que non, e aí é onde a pericia do cirujano ten que saber que paciente está indicado a facer tal cousa e que paciente está indicado a facer tal cousa, ou tal cirugía ou tal outra cirugía. Pero, sin embargo, o exercicio físico é bom para todos, con unha consistencia bestial. É dicir, que seguramente seña a arma terapéutica máis potente que hai para a patoloxía degenerativa de columna, pero de largo con respecto ao siguiente. Entón, eso é, claro, decir eso é decir
é unha animada con respecto a unha patoloxía. E que cando realmente, pois seguramente non é o que máis importancia lle damos, o que máis no que máis nos esforzamos en que os pacientes fagan, cando realmente debería ser así. Eso é agora, casi. A hora de decir, bueno, vai facer, non, fuerza ou vai facer tal, pero hasta fai nada. Sí, bueno, é que de todas formas hai que tamén, eu sí que iso sí que é verdade, que o que sí que emplearía claramente os esforzos sería na formación dos profesionales ao respecto, Sí, sí. porque eso, por exemplo, é algo moi curioso, que nos estudios científicos é algo que a mí me gusta moito e que de alguma forma profundicei bastante. Si vos fixades nos estudios científicos que comproban que o traballo de corea abdominolumbar é positivo para a lumbalgia mecánica, un dolor lumbar. Os protocolos que se fan normalmente son protocolos moi xerais, un ponte en prono, un ponte en supino, un ponte en lateral, un estiramento de glúteos, estiramento de psoas, son moitas cousas moi xerais, de alguma forma. Claro, pero iso sería como un café para todos, e ademais é como unha cousa moi xeral, moi básica, claro, que iso pode ser, de alguma forma, tú se entrenas, se eres futbolista, ou se eres atleta, tens un proceso de entrenamiento cunha dirección determinada, é dicir, empezas cunha fase máis xeral, despois faz unha fase un pouco máis dirixida, e acabas cunha fase máis especial, e vas transformando de alguma forma a túa forma física para ser facerte máis eficiente para algo, pero non hai esa concepción para a columna, hai facer 4 exercicios, repetilos, e que iso tiña un efecto. Eso non ten ningún tipo de sentido, ao final. Entonces, é dicir, que incluso para nos formadores tiene que haber unha volta de tuerca claramente con respecto a ese tipo de entrenamento. Ao final é un proceso de adaptación física como outro calquera, igual que un cruzado anterior. A nadie se lle ocurre quedarse nun cruzado anterior dun futbolista e simplemente con facer un boxo un pouco de tal, e quedarse aí. Non, é unha cosa moi xeral. O sea, ten que ir transformándose en algo máis específico para ese futbolista. Pois isto igual, un paciente con lumbalgia, unha señora que fai, o mellor, non sei, imagínate, traballa recolectando ameixas na ría, ten que facer certos movimientos, certos esforzos, preparar esa persona para eses esforzos. Non facer unha ponte en prono, unha ponte supino e creer que iso xa vai ser efectivo para ese paciente. Na primeira fase sí, pero despois preparado. Efectivamente, de algo máis xeral, máis analítico, máis isométrico, seguramente transformalo en algo máis dinámico, máis funcional, máis ao final máis específico. Eu quería preguntarche, un pouco relacionado tamén co meu campo de traballo, Recolector da mesa, xa. de recolector da mesa. Eso... Da mesa do árbol. Da mesa do árbol, exacto. Digo, nós, os tatuadores e as tatuadoras solemos ter como problemas de espalda, porque suelen ser problemas posturales de moitas horas na mesma posición, e tamén de articulación sobre todo muñeca, dedos, porque, bueno, as máquinas tamén pesan, vibran, entón eso a largo plazo eu vexo que pode provocar algún tipo de lesión, e vexo xente que sí, pois que ten dolores de muñecas ou incluso dolor lumbar. Eu tuve o sea, personalmente a mí pasoume fai tempo de ter un dolor lumbar e empezar a facer bastante ejercicio, pero que falábamos, e desapareceu completamente. E fortalecemento de core, sobre todo, non? Cal é a tua opinión? Claro, vamos a relacionar o que acabamos de falar agora xusto con eso. Entón, tú eres tatuador, non? E faz ese tipo de esforzos determinados, non? Entonces, de alguma forma tamén, algo que me preguntan moitos pacientes, claro, dóeme, eu fago, non sei, boxeo, fago fútbol, fago tenis, podo facelo? Ou incluso, xa non de ocio, sino de traballo, que eu traballo na construcción, ou traballo no porto, ou traballo no monte, ou con unha desbrozadora, podo facelo? O que digo sempre aos pacientes, pois, canto máis requiras a túa espalda, máis traballo tens que facer para que a túa espalda poda aguantar iso. Non é o contrario, é que fago moito, entón, despois, canto máis traballo, máis esforzo requiras a túa espalda, pois máis traballo compensatorio e de preparativo tens que facer para que soporte eso. E ese traballo ten que ser un ponte en prono e un ponte supino e repetirlo todos os días durante 20 minutos? Non, porque
isto, pois, os entrenadores seguramente van entender moito máis. Hai un principio que é o principio de especificidade, que en neuroloxía ou en neurorehabilitación este tipo de traballo é moito de control motor, moi neurofisiolóxico, ao final, é pouco metabólico, tal vez, máis desa índole. O principio de especificidade é importantísimo. O principio de especificidade dice que o teu corpo non sabe de pilates. Non é que, mira, é que estou facendo pilates, tens que mellorar, porque o pilates é moi bon para eso. Non. O corpo sabe de estímulos. Entón, tú presentas un estímulo ao corpo, que é un estrés, e o corpo adaptas ese estímulo, facéndose máis eficiente a eso. Pero só se vai eficiente a eso que tú lle presentas. É dicir, que se presentas outro estímulo, non vai ser eficiente a ese estímulo. Entendes? Solamente eficiente. Entón, tú tens que darlle, é como se lle tuvieras que dar como un can que vas engañando, que vas tirando, pues eso, cachiños de pan para traelo por un determinado traxecto que tú queres finalizar. Entonces, o proxecto de realización para ti, para un tatuador, que son pues seguramente posturas extrañas, sobre todo un lado para pues, moi mantidas, sí. Pues ten que ser un traballo específico que prepare o teu corpo, primeiro que compense de alguma forma as sobrecargas que tú tens no teu traballo e despois que prepare o teu corpo para esas sobrecargas de forma específica. É dicir, pues, seguramente señan pues, exercicios pues, de un volumen largo, de unha carga baixa, en determinadas posicións. Bueno, pues eso así debería ser o exercicio físico adecuado para a columna. Non un café para todos xeral, analítico, inespecífico, sin unha dirección en relación ao principio de especificidade, sin unha dosificación das cargas, é algo que ten que ser tomado como eso. Ao final, o entrenamento para a columna vertebral ten que seguir os mesmos parámetros que os principios básicos do entrenamento que sigue o preparador físico do Real Madrid. Pero en total é para xogar dunha forma eficiente o fútbol é para que a túa musculatura paravertebral estabilice moi ben a columna humana. Para as túas actividades. Sí. Eso é o concepto que hoxe en día eu creo que claramente aínda falla totalmente. E sobre todo creo que no noso oficio o que falla tamén é como unha saúd postural adecuada, porque son moitas horas de traballo nunha mesma postura. Entonces, tú empezas así, pero ao final vas acabando enchepado así. Daste conta, estou así, e xa te volos colocar, non? É como que vais eche olvidando, porque son tantas horas, pero tú sentaste así, empezas máis ou menos recto, pero ao final acabas así, e daste conta e volves ao sitio, non? Entonces, eso a larga, pues, genera eche como certos problemas. Claro. Venga, va. ¿Quién empieza entonces? Empieza Esta, venga. Ganador del mundial que no sea España. Argentina. De cago. No, va a ser Portugal. Joder, bueno, está bien. Ambos tú vas de Argentina. No, es Juventus. Di. A ver, hobby, o deporte que practicas. Actualmente puedo decir varios, sí. Veña. Di CrossFit, que pues- se siente. Pues España. surf, fútbol, ciclismo e running. Vale, eu quero preguntarche, non por serie ou película favorita, que recomendes tú unha serie e unha película. Que pode ser que estés vendo ahora? Película La vida es bella. Ah. Serie pues non sei, unha que me gustará moito. Lo último que viste. Ou sí, A última que vin Si tes tempo cobre series, non? sí que vexo. Moito máis a tipo que facía o Cristal. Breaking Bad? Breaking Bad. Uf, buenísima. Breaking Bad. Mi favorito. E un libro tamén. Un libro que Un libro que ese será. Na hora que non durmes, Homo sapiens. Homo sapiens. vámonos con él. Vale. No, sí. perdón, es Sapiens, chámase, es Sapiens, Sapiens. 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 Si no fueras neurocirujano, ¿a qué te dedicarías? Ao deporte, sí. Ao deporte. Algo en relación con o deporte. Vale. Hostia, Sí. muchos panes. No, digo que contanos que faz tantas cousas e tanto deporte e estás na Universidade de Coruña e tal. A pregunta é, que te mantén motivado día a día? Porque estás tan ocupado.
Bueno, pois Precisamente me eso. gusta o que fago. Sí, Non non hai quero moito dicir, eu máis. disfruto facendo isto. A mí pasa igual. Sí, pues, podemos estar de acuerdo Sí. todos. Que al final, si haces lo que te gusta, Tes a suerte de dedicarte a algo que... Sí. Sí, quero dicir, me gusta moito. Non é que... hai veces que acabas estos colores un pouco, non? No, se me cansado, por suposto. Claro. E cando me chaman, pues, despois de empecé ás 8 da mañá a traballar, acabei, cheguei a casa a casi a 1 da madrugada, pues, todo o día, deitome e xusto me chaman e me despertan outra vez para que o paciente estaba inestable, tal. Quero dicir que, pues, en esos momentos, sabes, dices, Dios, por favor. Pero bueno, Sí, bueno, esas cousas pasan. No día siguiente levantaste, hoxe pues, operei, foi todo ben, os pacientes que estaba inestable ayer, hoxe está moi ben, está sin dor, bueno, ao final Cando acabas a tua jornada é fácil non levar na mochila a nivel emocional, como levas eso? bueno, quero dicir eu, Intentas que non che afecte moito, non? Porque entendo que haberá casos e casos, non? Hombre, claro, hai cosas que afectan, hai Son cosas que... Hombre, sí que é verdade que te acostumbres, ao final, a moitas cousas. Velas como algo relativamente normal no teu día a día. Non quere dicir que isto que o vexas ben, que non pase nada. Non? Claramente o ves como algo pues, malo, alterado, o que fai daño a xente, non? Pero de alguma forma tú tens que normalizalo e saber convivir con ele. Pero bueno, eu sinceramente, o sea, gusta o que fago desde o punto de vista meu, o sea, egoísta, a mí gusta moito operar, gusta moito traballar con as maus, eu, bueno, na casa de Foz, pues, dedícome á carpintería, a cuidar a finca, traballar coas maus, é algo que me encanta, e operar é algo que me encanta, que me gusta moito realmente. Planificar, que salga como eu planifico, que o paciente vaya ben, non? Desde un punto de vista técnico, meu. Pero además é que me gusta moito que de alguma forma que eu dicía ayer precisamente a un paciente que me iba a consulta que me deu moi gracias porque contei con ele moitísimo tempo, que de alguma forma pues, agradecíame que moitos outros médicos que non lle fixeran moito caso, que polo menos eu puxera interés, que lle dera unha solución que lle parecía razonable, que de alguma forma pues, a cirugía que lle propuñe eu que lle parecía, non? Entón eu me explicaba, mire, que cando tú entras pola porta, a miña forma de pensar, o problema dese paciente empeza a ser o meu problema. ¿No? Entón, eu son bastante agresivo con os problemas en relación a que son, sobre todo, isto corroborado a miña muller, a miña familia, os meus amigos, que son moi cabezón. Moi cabezón. E que cando se mete algo na cabeza, quero solucionalo, quero darlle solución, non sempre o consigo, pero é difícil porque non me rindo. Se non o consigo hoxe, pues, mañá o intentarei outra vez. Non me rindo nunca. Son relativamente agresivo con eso, hasta que consigo, polo menos, solucionalo, pois, ou dai unha solución razonable, pois non paro. Non? Entón, iso, axudar a xente, pois, realmente é algo que me gusta. Intentar axudar a xente. Esforzarme por eso. Non é algo que non me... Non é que isto estou dicindo como que, joder, pues que boa persona de Pedro, e tal. Non, eu digo, estou dicindo como algo egoísta, que é algo que fago porque me gusta a mí. Non é porque fago, eu estou sufrindo moitísimo e axudo a ti porque sí, porque son moi bueno. Non, é que me gusta facer eso. Fago un egoísmo útil, ao mellor, pero ao final é egoísmo, é que fago porque me gusta. Bueno, e último, para cerrar logo, un consello que lle daréis a xente que nos está escuitando. Vamos, o consello está claro, vamos a ver, podía dar outro tipo de consellos, tampouco non son unha persona para dar moitos consellos de nada, pero bueno, sí que pues, o fío da conversa, non, e da entrevista, pues, en relación ao exercicio físico, absolutamente, non, creo que, volvo a decir, eu creo que o exercicio físico, xa non o exercicio físico, a actividade física, non con a intención incluso de facer exercicio, sino moverse, na propia vida diaria, sin máis. É seguramente a arma terapéutica máis potente que temos para a patoloxía degenerativa de columna, para as hernias discales, para as alteracións artróxicas degenerativas da columna vertebral. Eu creo que estou convencido de que de largo o arma terapéutica máis eficaz. Arma terapéutica preventiva, para que non pase, de prevención secundaria, é dicir, que se pasa, que non volva a pasar ou que pase menos, e de tratamento, é dicir, que se pase para curar. Porque, aparte, é un tratamento
que non é un tratamento como tomar unha pastilla ou como facer unha radiofrecuencia sobre unha faceta ou sobre unha raíz nerviosa, que é un tratamento sintomático. Estamos tapando a dor. Cando facemos exercicio físico, en relación á patoloxía degenerativa da columna, é un tratamento etiolóxico. É dicir, que estamos solucionando a causa do problema. A inestabilidade dese segmento estamos solucionando, que é a causa do problema. Por tanto, estamos disolvendo a causa, facer que non volva a aparecer, sempre que manteñamos o exercicio físico. Bueno, pues todo de puta madre, ¿no? Que guay, esto sacamos un Para clip para poñer en bucle todos Muy os ben. lunes ao principio de semana. Hai que correr, facer exercicio. Lo de correr sobre todo. Bueno, Pedro, pues moitas gracias Moitas polo gracias, teu Pedro. tempo, que encima ves Sí. de dormir pouco. Nada, que descanses. A ver, Pasa. si aguanto para ver a España, non creo. Puedes dormir y levantarte.